casa temos un galo, na miña casa temos un galo. O galo con galiñas con os piquiños píos, piquiños píos, piquiños píos, piquiños píos. Mamacabra saiu pois dunha biblioteca del cole. Atopei uns poemas de Gloria Sánchez, de Concha Blanco, de Antonio García Teijeiro, de Ana María Fernández, e saliume algunha música para esos poemas. E entón necesitaba músicos para poñerlles, pois eso, máis música e facelo máis completo. E entonces puseme en contacto con xente e pois nada, se embarcaron neste proxecto comigo de facer Mamacabra. E a partir de aí tamén fomos crecendo, porque aparte de coller letras de xente, pois inventamos cancións e empezamos así a tocar e, bueno, pois agora pois somos o que somos, un grupo que queremos facer música. Mamacabra sempre se trataron o tema musical, sabes, non facendo, o sea, nada especial para os nenos, así facendo en canto a letras, xogos para eles, pero canto a rases musicais, nunca dixemos, vamos facelo moi masticado para os nenos, non? Entonces, ao final te das conta de que os nenos lles gusta igual e os pais tamén se entretén moito, non? E a verdade é que o paso moi ben facendo música para nenos, porque vexo que hai nenos que lles gusta a música esta e que veñen e que saben as cancións e que as bailan e que as escoitan no coche e te veñen papás. Xa estou hasta as narices de escoitar a Mamacabra no coche e bueno, pois gustanos ver que a nosa música vai a algún lado, non? Gloria, Tomi, Paco, Diego, Rodrigo e eu que son Pablo. Ao principio era só tocar a guitarra, pero despois empecé a interactuar cos nenos e entón empezou aí unha sinerxia entre Gloria e yo, de interactuar aí cos nenos, meternos con eles, ela fai de boa, eu de tonto, e bromeamos con eles, ríe. Bueno, Mamacabra, pois, a verdad que se tuvo unha variedade de timbres increíble, non? O sea, empezamos, pois era unha formación con flauta, gaita, guitarra acústica española, percusión tradicional, despois foi incorporando batería, baixo, saxofón, o acordeón, guitarra eléctrica, pero moita variedade, moita variedade. Fixemos un terceiro traballo que se chama Tan só con leres un libro. E con ese traballo, a primeira canción é un poema de Ana María Fernández que se chama Tan só con leres un libro. E con esa canción, pois, como foi a través dunha discográfica e tal, pois de repente chegou-nos a noticia de que estábamos nominados para os premios da música, polas GAE, representando pois, a mellor canción en galego. Estábamos nominados xunto con Xavier Díaz e Nova Galega de Danza. E levamos noso premio. Podían leválo perfectamente outros, incluso xente que non estaba ali. Mudou todo, mudou a cantidade e a calidade dos concertos, mudou a calidade en canto a xente, a xente que vai ver xa conoce Mamacabra, que antes non pasaba, non? Os que máis me gustan son os que son nas casas da cultura e bibliotecas, porque tes os nenos cerca, os sintes rir, os miras, tes máis contacto, máis personal. Bueno, entre Gloria e Tomi, non, propoñen as letras, escollen as letras, propoñen melodías, e despois nos las pasan e nós, pois, pouco a pouco vamos dando forma. Temos outro que se chama Cartas que veñen e van, que se xa fixemos en galego e en castelán. E eran cancións dunha profesora da Facultade de Educación de Pontevedra que se chama Susa Herrera. Son cancións dela que nos arranxamos. E logo fixemos un quinto traballo, que xa é o que agora estamos pois, bueno, promocionando, que é Patatín Patatán. Que bueno, aí fixemos pois, un pouquiño cancións de sempre, non? Que nos fixemos arranxos, pois, cancións que a mellor escoitas en castelán, como a Chata Piringuela, pero que había a súa versión galega, non? E entón, pois fixemos a nosa versión. Ao principio casi non había nada e eu quixo non facer así en galego, de principio dicía, en castelán hai moito. E é verdade, en castelán hai moito máis. E bueno, pois nós intentamos coidar esos detalles. Intentamos coidar o medio ambiente, intentamos coidar a igualdade de oportunidades, intentamos que os nenos se sintan orgullosos de ser o que son, non? De ser nenos, de disfrutar das cousas dos nenos, dos temas dos nenos. Invitar a todo o mundo a que nos veña a ver un concerto, se pode, porque, bueno, a verdad que a experiencia de Mamacabra ahora mismo eu penso que é bastante
bastante recomendable para todo tipo de xente. Que animara os pais e as nais a mercar música para os nenos, non solamente a baixada de internet, ainda que a baixen, pois tamén que merquen música, non? E que é un mundo fantástico, igual que o mundo dos libros, o mundo da música. Cando querades pasar un bo rato, pais e fillos, vide con nós un concerto e malo será que non o pasedes ben.